paso en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Fioncho, preparado para a aterraxe. Amodiño, non vayas como outro día. Recoiro, compadre Estrela, sempre te llevo a culpa. Non discutades e poñede atención no que estades a facer. Vaya sitio máis grande. E todas esas cadeiras? Son para que se sente a xente que ven ver as obras de teatro. Atopei un libro. Volvamos á nave. No. Acabamos de chegar. E se xogamos a facer unha obra de teatro, será moi divertido. Boa idea. A mí non me parece tan boa idea. Veña, comandante Gaga. Hoxe xa temos o libro. Bueno, está ben. Lembrade o conto aquel que leramos dunha princesa e o dragón. Sí. Sí. Eu serei o director. Merliño, ti serás o dragón. Paréceme ben. Ben, Fioncho, ti serás o príncipe. Ben. Pencas, paréceme que che tocou ser a princesa. Eu non quero ser princesa. Quero ser o príncipe para loitar contra o dragón. Diso nada, o príncipe son eu. Pois eu non serei a princesa. A ver, cambiaremos os papéis. Fioncho, a princesa. E Pencas, o príncipe. Eu non penso facer de ningunha princesa. Pois, Fioncho, que che parece se ti é o director? Ben, iso xa me parece mellor. Entón a min tócame ser princesa. E a mí no príncipe. Sí. Eu non quero ser princesa. Négome. Eu son un importante comandante do planeta Fantasía. Se son director, tedes que facer o que eu mande. Pero eu son o comandante da nave e tes que obedecerme. Isto do teatro xa non me parece tan divertido. Xa o teño. Que faga de princesa Merliño? Eu non penso ser princesa. Son un corni máxico. Gústame moito selo. Pois teremos que facer unha obra de teatro na que non haxa princesas. Pero terá que ser outro día. Hoxe fíxose tarde. Temos que volver á nave para que Lida nos conte o conto. Pero temos que volver outro día ao teatro. En vez de actores seremos espectadores. E iso que é? Son os que se sentan nas cadeiras para ver a obra de teatro. Pero iso non será tan divertido, ou? Sí que o é. Cando volvamos ao teatro, xa verás que ben o pasamos. Imos xa para a nave, que se fai tarde. Título: Vanessa non quere ser princesa. Autor: Xosé Antonio Perozo. Ilustracións: Xaime Asensi. Editorial: Sotelo Branco. Cando Vanessa naceu, súa nai colocou en riba do seu berce unha estrela de princesa. Porque a nai de Vanessa sempre soñara cas princesas, cos príncipes, cos castelos enmeigados e coas fadas dos contos. E o día que celebraron o nacemento de Vanessa, fixeron unha festa moi grande a que convidaron a moita xente. E a nai de Vanessa convidou tamén ás fadas dos contos e pediulles un desexo. Pediulles que Vanessa fose princesa.
As fadas dos contos consultaron os seus libros sabios, falaron un anaco entre elas e concluíron que aquelo podía ser. Así que lle deron un toque coa súa variña máxica e dixeron: Vanessa ha de ser princesa. Sen embargo, unha fada bella a que ninguén convidara á festa entrou pola chimenea e achegouse onde ao berce de Vanessa e coa súa variña máxica, dándolle un toque enriba da cabeza á nena, dixo: Vanessa ha de ser o que Vanessa queira ser. E como era unha fada que tiña moitos poderes e as outras non podían facer nada, o conxuro quedou desa maneira. A nai de Vanessa quedou moi amolada porque o que quería era que Vanessa fose princesa. Sen embargo, seu pai, que ata o momento non dixera nada, non estaba tan fastidiado e pensaba que era moi bo que Vanessa fose o que Vanessa quixera ser. Pois a mí non me parece ben, dixo a nai de Vanessa, porque os fillos teñen que ser o que os pais queren que sexan. Sen embargo, o pai de Vanessa non pensaba para nada así, pero calou a boca. Pasaron os anos e un día, cando tiña máis ou menos 8 anos, Vanessa comezou a pensar que lle gustaría ser cando fose maior. Ese día, como era luns e Vanessa estaba na escola, pensou que lle gustaría moito ser mestra para poder enseñarlle todos os números e todas as palabras aos rapaces pequenos. Sen embargo, o día seguinte, que era martes, Vanessa pensou que lle gustaría moito ser médico porque así podería fundar un hospital moi grande onde se andara todos os nenos doentes e porque Vanessa vira na televisión que no mundo facían falta moitos médicos e moitas medicinas. Sen embargo, o mércores, Vanessa cambiou de idea e pensou que sería moi bonito ser arquitecta, porque así podería facer casas de moitas cores, estacións de ferrocarril, e tamén podería facer xardíns e todo tipo de edificios grandes. O xoves, sen embargo, cando estaba xantando na casa, Vanessa pensou que lle gustaría moito ser xuíza, porque así podería impartir xustiza no mundo. E o venres, mirando o telexornal, Vanessa matinou que podería ser xornalista, porque así daría sempre boas novas e ademais o seu nome saería nos xornais e podería facer reportaxes dende todos os países do mundo. Sen embargo, o sábado, como a escolleron para unha función de teatro da escola, Vanessa pensou que o que realmente lle gustaría ser sería actriz, porque así podería ser todos os personaxes que quixera. O domingo, mentras estaba na casa, Vanessa cambiou de idea e preguntoulle a seu pai se ela podería ser astronauta. Seu pai mirouna aos ollos e díxolle: Ti podes ser o que ti queiras, Vanessa, porque tes imaginación para ser calquera cousa. Berliño non é un canciño, tampouco é un gatiño, tan só é o grande Berliño cun corno moi chusquiño. Os nenos co corno quero protexer e contos quero lles traer. Pola galaxia buscamos planetas cheos de fantasía e de moitas letras. Berliño non é un canciño, tampouco é un gatiño, tan só é o grande Berliño cun corno moi chusquiño. Co meu corno crear fantasía dame moita alegría. Gústame soñar e imaginar entre os debuxos dun conto voar. Berliño non é un canciño, tampouco é un gatiño, tan só é o grande Berliño cun corno moi chusquiño. Berliño, Berliño.